paquete todas. Están os sorteos. Sí, non hai problema, ese non hai problema, o único problema, ou dudas, é que a última, non? A última é unha acta moi sucinta, non que ven a rotación na máis, e, bueno, se non ten que despois estará posto aprobado o vídeo, non aquel. Eu así non creo que sea, non sei se é así, non? Eu creo que un concellal debe de acta antes, por lo menos o concellal, non se envío para o público, pero o concellal, para poder aprobar unha acta, eu teño que verla, se pode escutalo, ou cualquier cousa, se non aprobar. Eu non tuve oportunidade de verlo, porque non hai un plazo para verlo, non hai nada. Entonces, non falaches para ver. Eu non estaba no cargo. Non, creo que a acta habrá que poner a disposición dos concellales. Ben, a acta é exactamente a grabación e certificase polo secretario dunha firma digital que queda no expediente a disposición de vos. Entón, non hai posibilidade de enmendar porque non hai ningún cambio, non se recolle un resumo ni nada, sino que é exactamente a grabación da sesión. Estou de acordo contigo, todo o que queres, pero eu penso que ten que ver a acta para poder aprobar. Eu non hai problema nas outras actas, eu isto non vou aprobar, logo. Entón, entendo que solicitas que se constitua un sistema para que podades dar, non? Como mínimo os concellais. Ou ben que se os facilite con un aquí aprobase USB ou para que teñas derecho a todo o mundo. Claro, que a dificultade nesta ocasión era mandar por correo porque ainda non temos un sistema para que poidades velo, pero sempre podedes pasar por ali non creo que haxa problema ningún, pero espero que creo que o método é ver a acta de escutar ou que sexa, é o aprobado. Non tuvemos oportunidade de ver ni de escutar, entón non podemos aprobar. Até unha grabación original do aparello que estamos agora mesmo. Sí, pero onde está? Onde está? Non se pode manipular, evidentemente. Bueno, iso é dar esa podese, pero hai unha asignatura digital que certifica que non se manipula. É unha grabación en directo. Sí, hai que ver. Eu me das unha acta para ver, leo, e estou de acordo, non estou de acordo. Antes, non? Que era ahora, non? Que é digital, entendo que os concelleiros por lo menos temos que ver antes de aprobar. Algo máis que dicir? O segundo punto é a proposta de representantes do Concello. Que en realidad era a conta delas para nos votar se queredes ou non. Se queredes velas sempre o facemos, pero non é se procede, creo que as votas actas se deben votar sobre a votación. Votos a favor? A soledade esa última abstención. As dúas primeiras unanimidade entendo. O PP as dúas primeiras. Bueno, non vamos a votar a favor. De todas? O sea, das actas que vamos porque vamos como se tuveran presunción de certeza, non? Como de conexión se está firmada a política de funcionario público. Pero está firmado. É un notario, creo que da fe. Votos a favor, xa PP Pero creo que había que fazer unha maneira para visualizar. Sí, estamos un link. Sí, un link ou algo así. Estamos en conversas con a Diputación. Sí. Entón, vos votos en contra, non? Non, das duas primeiras, non, calera. As primeiras non, a terceira non votamos. Non votamos. Non estivemos en contra. Xa. Non podo opinar. Segundo punto, proposta de representantes do Concello en consellos escolares e outras entidades e organismos. Representantes de consellos escolares, Concello de Carnota Sandra Fernández Siaba, Concello Pindo Juan Manuel Pérez Lazo, Noíes Lama de Castelo Sandra Fernández Siaba, a Escola Infantil da Liña Sur tamén, Sandra Fernández Siaba. Los representantes en mancomunidades na de Serra Nova Barza, María Mercedes Noceda Gómez, na de Almas, como la Solido Ramos.
representantes, por escrito, non? Sí. Sí, xa foi. E vos ponemos. Nada, algo que dicir? Eu quería facer unha pregunta, bueno, non sei se queres falar de No. Quería facer unha pregunta ao respecto de que hai unha área de educación na que merche a titular, ou a concelleira responsable desa área, pero en cambio vexo que os puestos dos consellos escolares, por parte do Concello, están todos como os concelleiros, entón quería saber cal é o motivo. Habendo unha área de educación. O motivo é tan sencillo que quen goberna decide quen está na sala de un xeito tamén por outro. Xa, pero porque habendo unha concelleira neste caso que leva a área de educación ou precisamente os consellos escolares van outros conselleiros? Pero que parte non entendes do que te expliquei? Nós decidimos que non eras, que non eras. Xa, pero sabe os motivos, por que decidiste? Non é ningún motivo especial. É un motivo clásico de goberno que... Entón, o que estamos vendo aquí é que hai unha duplicación de funcións. Porque, evidentemente, se hai unha concelleira que é a titular da área de educación, pero non vai aos consellos escolares, cales son as responsabilidades da área de educación no ayuntamiento? Cales son as responsabilidades? Porque eu entendo que o básico, a nivel de educación, o primeiro que ten que facer é formar parte dos consellos escolares. Pero se hai unha área con unha titular que ten unha dedicación exclusiva e resulta que vai a cobrar outra xente 75 euros por sesión, xente que non é a titular de educación, quero dizer, hai unha duplicación de funciones e hai unha gasta. Non tens por qué. Explícate por qué. Non tens por qué, porque outra persoa ou outro compañeiro pode ter máis tempo para dedicarle a esas cousas e ao mellor o que non ten tempo por que pode dedicar. Xa, pero aquí se dixo, como cando se discutiu. Se deixes acabar o argumento, eu a ti se deixes acabar o argumento. Se dixe unha decisión de goberno, ti xo sei que estás manipulando as palabras para dicir que é por interés lucrativo, estás equivocado tamén nese sentido porque Sandra non está falando nada. Vale, ok, perfecto, rectifico. Entón, non falamos de datos, pero sí falamos de duplicación de funcións. Que hai unha dedicación exclusiva para unha área, para unha persona que leva a área de educación, e resulta que as principales responsabilidades da área de educación estás facendo toda a xente. Estamos, o equipo de goberno está en diálogo permanente. Xa, pero bueno, nós sabemos, unha das excusas que se dixo aquí, un dos motivos que se dio aquí, precisamente, cando se discutiu o tema das dedicacións, era precisamente eso. Se dixías que traballas 24 horas ao día. Se esas 24 horas dentro da área de educación non entra os consellos escolares, entón que facemos? Eu contesto, se queres. Muchas veces coincidía que eu, cando estaba levando os consellos escolares, que teña unha reunión en calquera outro sitio e non podía asistir. Entón, eu, como son concelleira de outras cousas máis, pois, como me parece fundamental a educación, pois necesito a alguén que sí que poda estar. Eu non sempre podo estar. Xa. E non creo que, con esa contestación, creo que xa non hai máis trabalho. Xa, pero como nos dicimos, son 4 Non hai máis consellos trabalho. escolares. Non hai máis Non é un. Eu entendo que pode ser un, pois, copindo, porque... Pero son de 4 de unha área de educación. Eu, perdonade que insista, pero nunha área de educación que realmente leva as principales responsabilidades de educación, pois levan outros conselleiros que non son desa área, parece No, que... ela é a representante do Consello, a que leva as áreas un outro. Ela trasládame as cousas a mí e tomas as E tes unha dedicación creo que está exclusiva. o debate máis descargado, xa se contestou. Es unha dedicación exclusiva que debería de incluir esos consellos escolares. É o que digo, entonces hai duplicación de funcións e hai, o sea, hai un mal funcionamento. Pero hai funcionamento, hai representante, porque cando está o goberno oriente. Iso é mentira. No, mentira non, porque os consellos escolares son varios. Iso é mentira porque os fun representando o consello escolar de varios. Así que non... Iso é mentira. O sea, por favor. Xa é a enésima vez que botas falsedades aquí e te quedas tan tranquilo. Eu formei parte dos consellos escolares e se les preguntamos a xente. Formei parte dos consellos escolares do instituto, formei parte dos consellos escolares da Escola de Portocubelo e formei parte do consello escolar do Colexio de Casal. E a discutir Non era, porque nós non tiñamos área de educación. Nós non tiñamos unha área, non tiñamos áreas para vaciadas de contido. O que non se pode facer é crear unha área e deixar vacía de contido para que se encargue outra xente. Ben, Sí, máis. Partido Popular? Eu tiña falado tamén, Virginia. Bueno, este Partido Popular, algo que decir? No.
Esa proposta xa se trouxe aquí Unha vez, sí. e No de agora se nos di que temos que votarla, hai que votarla e que aprobarla. Como ben dixestes, estes representantes van a representar ao Concello porque o equipo de goberno os propón, non? E entendo, hasta entendo a salvedade que acaba de decir o compañeiro, pero entendo que estes 4 nombramentos de representantes nos concellos escolares hasta certo punto, pero os outros 2 representantes en mancomunidades. O Concello non ten que representar, xa está representado o seu alcalde, nato, e a mancomunidade xa avanza a representación, en este caso do intercalde, é un nombramento único, exclusivamente do PSOE. Non creo que tenha que ir nin a pleno. Non pro PSOE, ao seu representante na Asamblea da Mancomunidade. E punto. E o outro Mancomunidade de Agua, por suposto. Só oye que non foras membro da Mancomunidade de Aguas. Que, por certo, a ver se funciona a Mancomunidade de Aguas, que creo que eres o presidente. Non eres o presidente? Non creo. Bueno, todos quen é, porque nin ia, nin ti logo, non é ninguén. Vale, ningún dos dous concellos cumpre estatutariamente co órgano principal que é ter un secretario interventor habilitado nacional. Parece que o presidente depois o terá un secretario. Pero o presidente, a ver, e a nata demais. E non entendo que teñamos que votar esta, porque é unha proposta do alcalde. E non deixo que hai que votar nada, estou en desacordo contigo, sobre todo, xa non discuto os 4 primeiros, nem os vou discutir, non vamos a votar tampouco, pero nosotros non tiñen que vir aquí absolutamente para nada, porque son propostas dun partido político e que funciona igual. Como nós fixemos as nosas propostas, nombramos aos representantes e non se trata aquí tampouco. Como sabes, xa falamos diso. Sí, non falamos, pero está con usted. No artigo no que nos baseamos mesmo na práctica consuetudinaria deste mesmo Concello que no ano 19 trouxo aquí tamén. E como sempre digo, sempre é mellor fallar por facer de máis que por facer de menos. Xa, pero hai tamén, perdón, hai proposta do PSOE que foi presentada en virtude dela, é certo que o alcalde propón, pero foi presentada previamente a proposta do PSOE. Xa, pero é que estes dous, Sí, estes dous sobren aquí, non é unha proposta á corporación, é unha proposta do PSOE que vai igual, porque o probemos nós ou non, vai igual. E eu entendo que esta proposta non se debe traer aquí. Este, por lo menos, estes dous. Se ti queres, aplicando o artículo 8 do ROC, que hai outros organismos que non se mencionaron aquí, pode ser o Consello de Administración da Carnota Vento, que tamén está sin nomear. Non Que sei xa, pode ser non sei. É o Consello de Administración. Que presida ademais o alcalde, que presida o alcalde, eu creo que estou eu, que non sei que pito. Como estou eu nas contas de débito dos créditos do Santander, despois de 5 anos, porque coño figuro eu nas contas do Santander. Eu creo que xa, por lo menos, facer algo. Xa non digo máis, pero todas esas tomaron os colexiados, ou non, pero sigo sin entender esta proposta no seu aspecto de representantes da persoa que eu non creo que os tienen que votar. E nós, en este caso, non vamos a votar esta proposta. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Todos en contra, sí. Voto en contra? Sí, Os tres? sí, porque non creo que teña que ir a votar. Porque non votar é unha abstención. Sí. Terceiro punto do orden, votación de mañá de inmoble de
Leo. Sí que sí. Con data 18 de outubro de 2023, a Alcaldía presentou a súa proposta na que argumentaba a necesidade de cambiar o destino público do citado inmoble para legalizar e normalizar a súa situación, iniciando o expediente de mutación de mañana interna de bens de dominio público. Segundo o iniciado o expediente realizada a tramitación establecida na normativa aplicable, que quedou plasmada mediante a documentación incorporada. Terceiro, publicado no BOC número 142 del 29 de xullo de 2019 pola Consellería de Educación, Universidade e Formación Profesional a orde do 15 de xullo, pola que se modifican as unidades e os postos de traballo docentes dos centros públicos dependentes da Consellería nos niveis de educación infantil, educación primaria e educación especial. No artigo 3 da dita orde faise referencia á supresión de centros docentes que se relacionan no anexo 4 da mesma, figurando concretamente a Escola de Porto Cubero. Cuarto, considerando que no curso lectivo 2019-2020 estas instalacións deixaron de ter uso educativo, razón pola que se pretende recuperar as edificacións con fin de incorporadas ao patrimonio municipal, de acordo co disposto na legislación de aplicación, propónse ao Pleno a seguinte proposta de resolución. Primeiro, aprobar inicialmente o cambio de destino do edificio da Escola de Porto Cubero, que estaba afectado ata o momento ao uso educativo ou docencia, que en diante será destinado para uso social e cívico, como mutación de mañana interna ou obxectiva, sen que supoña cambio da súa natureza de dominio público afecto ao servizo público. Segundo, solicitar autorización previa á Xefatura Territorial da Coruña da Consellería de Educación, Universidade e Formación Profesional. Terceiro, unha vez obtida a autorización anterita, publicar no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de edictos do Concello polo prazo dun mes, en virtude do artigo 269.1 da Lei 597 de 22 de xullo da Administración Local de Galicia, o acordo adoptado e o expediente tramitado, a fin de que os as interesados e interesadas poidan presentar alegacións ou reclamación que estará a disposición dos e das interesadas na sede electrónica deste Concello. Cuarto, considerar aprobado definitivamente o acordo plenario inicial e o expediente de non presentarse alegacións ou reclamacións, ou, no seu caso, con un novo acordo plenario resolvendo as mesmas. Quinto, cando o acordo sexa definitivo, rectificar no inventario de bens o cambio de destino efectuado no citado ben inmoble municipal, tramitando así mesmo a súa inscripción no registro da propiedade. El sexto, facultar á alcaldía a firma de todos os documentos relacionados con este asunto. Algo que dicir? Nada. Votos a favor? Todos, non? Abstencións? Ok. Cuarto punto do orde do día, unha moción presentada por o Benegar, que fai lectura dela. Unha entera. Como veis eso? Sí. Moción de Benegar relativa á reivindicación do día 25 de novembro e a necesidade de impulsar compromisos económicos e orzamentarios para garantir a atención á violencia machista. Exposición de motivos ao negacionismo e a banalización da violencia machista é urxente un compromiso político orzamentario firme por parte de todas as institucións, mas aínda nun contexto no que vimos de ver como no que vai de 2022 aumentaron os feminicidios tanto en Galiza como no conxunto do Estado. Esta situación, que se dá ademais nun contexto sociopolítico de avances dos discursos machistas, deben facer saltar todas as alertas das administracións públicas e levar a revisión dos mecanismos previstos para mellorar a prevención e a intervención, así como para concienciar a sociedade das consecuencias do patriarcado e da falsidade dos discursos que cuestionan a súa existencia. O pasado 13 de outubro do Observatorio da Violencia do Consello Xeral do Poder Judicial facía públicos os datos máis recentes respecto da violencia contra a muller na estatística judicial, que nos permiten ver unha parte da súa enorme dimensións ao terense registrado no primeiro semestre de 2023 un total de 1.707 denuncias. Por súa banda, na memoria 2023 e exercicio 2022 da Fiscalía de Galiza recóllese máis de 5.000 delitos incoados como violencia de xénero e máis de 1.600 contra a liberdade e indemnidade sexual. Por outra banda, un dos ámbitos que máis preocupa as persoas expertas é o adolecer e o ocio nocturno e o coñecemento de violacións e agresións sexuais en grupo e por parte de agresores mozos. Lamentablemente, no verán de 2023 coñecemos agresións
sexuais múltiples a través dos medios de comunicación que nos recordan a necesidade de avanzar, como é o caso da violación de 2 agresores no Porriño a unha moza no contexto dunhas festas, ou a agresión sexual tamén cometida por 2 mozos a unha moza nas festas de Monforte en agosto. Recentemente vimos de coñecer polos medios de comunicación outra agresión sexual múltiple en Santiago. Ainda que o Parlamento Galego acordou a proposta do BNG impulsar un protocolo específico para este ámbito en febreiro de 2023 e a Xunta afirmou que estaría listo antes do verán, continúa sen estar activado. A violencia machista debe ser unha prioridade política, social e institucional de primeira orde en fronte a enfermedades rectais e baleiras de contido. Temos unha responsabilidade colectiva a hora de fixar novos compromisos como adecuar as axudas á escalada de prezos e comprometer máis recursos, así como exixir o cumprimento daquelas cuestións que aínda están sen desenvolver da Lei Galega contra a Violencia Machista, como é a atención psicolóxica na atención primaria. Acordo. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a aprobación polo Pleno desta moción, propondo a adopción do seguinte acordo. Primeiro, expresar o seu rexeitamento ante o avance dos discursos negacionistas e banalizadores da violencia machista e a súa preocupación ante os retrocesos en dereitos que está a impulsar a dereita en diversas institucións no conxunto do Estado, malia o aumento dos feminicidios que estamos a vivir durante 2022, así como o seu apoio ás demandas do feminismo galego e as convocatorias impulsadas ao abeiro do 25 de novembro de 2023. Segundo, instar a Xunta de Galicia a implementar os recursos económicos destinados especificamente a loitar contra a violencia de xénero do proxecto do orzamento de 2024, de forma que se sitúen como mínimo no 1% do total e así dotar de suficientes recursos para que se rectifique a liña de incumprimento da Lei 11/2007 do 27 de xullo, Lei Galega para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero en aspectos como a atención psicolóxica na atención primaria e se avance nas medidas concretas como elevar as cuantías das prestacións periódicas, artigo 39, para actualizalas conforme o incremento de IPC. 3. Instar a Xunta de Galiza a incrementar os esforzos na prevención e na loita contra a violencia sexual, acelerando os traballos encaminhados ao cumprimento dos acordos parlamentarios en materia de aprobación e aplicación dun protocolo de prevención e intervención fronte a agresións sexuais no marco do ocio nocturno e impulsando no curso 2023-2024 unha campaña específica sobre a violencia sexual e os recursos no ámbito do ensino secundario e universitario para espallar o seu coñecemento ante a población máis nova. Cuarto, demandar a Xunta de Galicia a aprobación do programa de ampliación e extensión dos FIM a través das seguintes medidas: o incremento da achega económica do programa de axudas e subvencións de apoio aos FIM, co obxecto de reforzar e ampliar a rede galega de FIM, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas onde actualmente non existen ou están sobrecargados. 4.2. A cuantía económica máxima que a Xunta de Galicia chegará para financiamentos do FIM a través da liña de axudas anual terá en conta a fixación de ratios mínimas de persoal que deberán establecerse en función do número de mulleres potencialmente usuarias do servicio, así como a contratación a xornada completa como mínimo de todo o persoal que sexa obrigatorio para a acreditación do FIM. Así mesmo, o programa de apoio aos FIM procurará que o orzamento garanta non só o pagamento dos custos de persoal e de mantemento, senón tamén o desenvolvemento de actividades e programas de prevención de violencia machista e a promoción da igualdade. 3. Impulso das actuacións necesarias para que a normativa que regula os FIM amplíe o persoal mínimo para a acreditación dos centros para incorporar novos perfis profesionais, nomeadamente persoal técnico en igualdade e persoal administrativo. Ben. Algo que decir? Partido Popular? Nos vamos a votar a favor. Ben, nós tamén vamos a votar a favor. Votos a favor? Por unanimidade. Ben, pasamos á parte de control xa.
procedimiento abreviado 49/2023 supoño contencioso administrativo, ¿no? Que requieren en relación á aprobación das bases xerais e específicas en relación á raza de técnico xurídico de urbanismo. A minha pregunta é a seguinte: quen redactou as bases por parte do Concello? Porque acá donde vestido... Donde eu problema que estas bases... As bases son aprobadas por a FEGAR e por os sindicatos. Son esas bases. E despois axustamos a nosa obra. Aquí xa un debate xurídico, máis ben xurídico, sobre a nulidade deste contrato. A nulidade de pleno direito, se se refiere a isto. Ahora, un particular debe impugnar esas bases. Quero dicir, se o contrato está extinguido ou non. Por iso eu pregunto quen redactou as bases. Porque as bases agora están impugnadas en un esto. Se remite o expediente administrativo para que vexa o tribunal do contencioso. Espero que aí, que sea. Porque a miña opinión sobre o tema é que había que ir a extinguir o contrato desta persoa. Porque senón estamos facendo a casa desde o tellado e non desde os cimientos. E aquí estamos pagando uns asesores os cargos públicos de todos os vecinos e vecinas de Granada. E, por tanto, a consecuencia esta é demanda ao Concello. Un particular. Algo viu o abogado que leva a defensa deste tema, alguna incongruencia ou non se fixeron ben as cousas desde o Concello, terá que dicir un tribunal, porque eu entendo de que na resolución, se nos referimos, houve xa un debate na anterior legislatura, quero recordar, onde intervín eu tamén, onde se declarou por parte de vostede nunha resolución a nulidade radical no direito do contrato. Mantendo a relación laboral dunha sentencia do juzgado do social. Posterior. Entón, a verdade que xogamos aquí. Isto está impugnado. Digo pola responsabilidade que pode haber no tema, estou avisando. Porque vais ao Tribunal do Contencioso Administrativo, moi ben, remite o expediente. Aquí están impugnadas as bases específicas e xerais. Cuidado co tema. Porque eu entendo de que había que ir a extinguir o contrato primeiro, resolver o contrato. Sea por causas objetivas, porque non hai cousa juzgada material de nada. Hai unha sentencia firme do juzgado social, donde, efectivamente, a relación laboral é a que é. Pero, posterior a esa sentencia, hai unha sentencia do juzgado penal número 4, non recordado, donde foron condenados os anteriores representantes, bueno, xa sabemos que eran condenados. Por cuestión administrativa, por prevaricación administrativa. Por tanto, de aí deriva a nulidade do direito. Isto non se resolviu por parte do Concello de Carnota. Por iso pregunto, quen redactou as bases? Quen as redactou? Porque pode haber responsabilidade. Veremos o que pasa na jurisdicción contenciosa administrativa se é así, se pediron, porque falase aquí dun procedimento abreviado 49/2023. Entón, desde o Concello nos estamos facendo ben as cousas. Redactas unhas bases que son impugnadas. Por que son impugnadas? Quero decir, aquí, eu quero unha resposta que quen redactou as bases destas. Se foi un técnico, quen foi? Ou se foi o señor secretario, non sei. Non? Bueno, que foron os asesores, parte interesada, que estamos pagando todos, que ten que defender o Concello. Ten que defender o Concello. E nos está defendendo o Concello. É demandado. Estamos pagando todos os vecinos de Granada. E todas as vecinas de Granada. Por non facer ben as cousas. As bases, repito. Sí, claro, as bases. Repito. As bases. Entonces, se nos están claro, non, pero foron aprobadas o problema de fondo por a FEGAR e os sindicatos. Sí, vale. O que ti dices? Pero xe te dixo que é a segunda vez que te digo. Sí, As bases. Vale, pero eu vou ao origen do tema. O origen do tema é que o empate é onde se considera aí o caso que se dou por parte de unha persona que é a terceira persona da lista, ademais.
Esta persona que debe de ser nese caso. A que denunció? Claro, que daría terceira. Pero, cando cometeu a demanda impugnando as bases, será claro. Terá un fundamento xurídico para facelo. Digo eu. Apela aos direitos fundamentales, que non é unha cuestión nas bases que di que, por ser traballador da casa, as casas onde son, en todos os concellos, pois en casos empáticos, dirídense desa maneira. Ten unha puntuación diferente. Eso parece ser que viola os direitos fundamentales. Según esta persona. Sí, pero a ver se me entende vostede o que eu estou dicindo tamén. Eu estou me entendendo hasta ahora. Sí, de acordo. Pero eu estou dicindo que o Concello non está resolvendo o problema. Non está resolvendo. Non, señor. Non está resolvendo o problema. Dicas que falamos de xuas, están a nós. Non, non. Estamos contenciosos. Non, na resolución que vostede dictou e discutimos xa no pleno na anterior legislatura, Este é o plan de estabilización. usted declarou nulo de pleno dereito radical con anular o pleno dereito, explico eu, significa a inexistencia do contrato. Me entende? Sí. E se non hai contrato, non hai relación laboral. Me explico? Perfectamente. Vale. Entón, usted di, na resolución totalmente contradictoria, di usted, é nulo de pleno dereito, sin perjuicio da relación laboral que se establece na sentencia do cuadro social. Que en todo caso sería cosa formal, nunca material, formal, porque é unha sentencia firme. Pero cuestión de eso hai unha sentencia penal, donde se condena por prevaricación administrativa dolosa, que se cometa sabiendo su delito. Por tanto, eso para mí é nulo de pleno dereito. E veremos que pediu o tribunal, veremos como se plantearía a demanda. Entón, vamos a pagar todos. Estamos pagando. Se foron os asesores que redactaron as bases, moi mal por eles. Eles están para defender ao Concello. Están facendo todo o contrario. Están pagando todos. Simplemente eso. Mira, algo máis que decir? Sí. Non, breve. Con respecto a iso que entende, que eu certo, as bases non foron traídas aquí a aprobación do pleno, aprobounos o alcalde. Que nos redactou, non sei, pero están aprobadas por aquí. E hai, xa que ven a aprobación, que as tío o tema do empate en esas bases, eu creo que hai un informe de secretaría, posterior, no que está precisamente en desacordo con esa norma do desempate. É dicir, a Secretaría xa advertiu antes de que esa norma do desempate non era moi legal. Eu creo que se debía ter en conta a hora de votar. E hai ese informe de Secretaría, non tiño aquí, pero sí que vai. E pode ser un relativo. Creo que non fixetes, estaba que eu fijei precisamente en ese punto, non me fijei muito máis das bases, pero sí que me fijei que hai un informe no cal está en desacordo e eso que antes da aprobación das bases. Nada. Sentía que podía haber problemas. E os hai. Os tribunais nunca se sabe. Sí, pero o curioso é que noutros concellos nas mesmas bases non teñen este problema. Xa, pero aquí o problema, acabo de explicar perfectamente Ricardo que ten que atrás. Pero que ten que ver unha cousa como problema. Que ten moito, porque a plaza é que é de técnico urbanista. Bueno, hai tres recursos, non hai un só. Alguna pregunta máis? Está en de que se impugnación Está en unha cousa, sí. Alguna pregunta máis? Vale, levante esa sesión. Sí, vale, antes, yo pensé que para
efectivamente. Está guai,